Ademais de ter que facer fronte á perda dun ser querido, as familias das persoas que falecen estes días teñen que despedirse con todas as restricións que a alerta sanitaria polo coronavirus obriga a aplicar. Finalmente, o Goberno atendeu as reclamacións de profesionais do sector, como os da Asociación Nacional de Profesionais Tanatopractores, e prohibiu os velorios en todo o Estado para evitar contaxios, independentemente da causa da morte. As familias non entenderon moi ben ao principio, cando puxemos as medidas de seguridade nos sanatorios, as familias estaban como un pouco reticentes, como eu estou na miña casa co meu familiar porque aquí teño que estar separado, non? Entonces nos explicaban que eu non sei se vostede está na casa con este familiar, pero non creo que con as 10 ou 12 personas ou 15 que se chegaran a xustar nas salas estén todos na mesma casa, no mesmo domicilio. Non é unha situación cómoda para os funerarios, non é unha situación nada cómoda, porque todo o contrario a que nos, para o que nos dedicamos, que para axudar as familias, pero estamos nunha situación excepcional. Só 3 persoas poden estar presentes no soterramento. Como alternativa, dende a asociación traballan cunha decena de psicólogas expertas en dolo. Recolleron as súas recomendacións nunha guía que axuda as familias a enfrontar estes duros momentos. Para que as familias podan facer unha despedida na súa casa. Recomendamos aplicacións de vídeo para xuntarse cos amigos ou coa familia, facer un altar na casa en recordo, contar anécdotas, escribir poemas. Dende a asociación denuncian tamén a falta de medios de protección para recoller os cadáveres infectados por coronavirus. Os xa famosos equipos de protección individual EPIs escasean. Por iso apostan por que se ocupen destes corpos as empresas encargadas das recollidas xudiciais. O sector fúnebre hasta agora non se consideraba sector sanitario. Despois nesta crisis estamos xa considerados personal sanitario. Somos o último eslabón da cadena. Entón, se colapsa o sector funerario, temos un problema sanitario moi grave, é unha situación excepcional, e o sector fúnebre non pode estar limitado, non podemos deixar de traballar. Martínez Torrado asegura que en Galicia o sector funerario non está a sufrir a saturación que si se dá noutras zonas de España e aboga pola profesionalización deste traballo para garantir a seguridade.